A Agrupación Cultural Ouriense vén de denunciar que a día de hoxe o Concello continúa sen pagar os premios e as axudas á participación correspondentes á Festa dos Maios 2025, que se celebraba o pasado 4 de maio. A Ouriense participou, como ven facendo dende hai décadas nesta cita fundamental do calendario cultural ourensán, contribuindo á conservación dunha tradición popular de grande valor etnográfico e simbólico. Porén, transcorridos máis de 5 meses desde a celebración do evento, o Concello aínda non abonou as cantidades comprometidas nin ofreceu explicacións claras sobre os motivos deste atraso. Esta situación dificulta o traballo das asociacións culturais e veciñais que cada ano, con esforzo e recursos propios, manteñen viva esta tradición. Ademais, falta o compromiso institucional co tecido cultural da cidade, unha cuestión que non supón unha novidade na maneira de actuar do goberno de Jácome. A Agrupación Cultural Ouriense exixe ao Concello o cumprimento inmediato das obrigas económicas derivadas da organización dos Maios de 2025 e unha explicación pública sobre o atraso nos pagos, así como a garantía de que non se vai repetir en futuras edicións.